vai ser unha longa, longa viaxe ata América. Ela, Cristina Collazo. Eu son Cris, Mónica. Son Mónica Camaño e estamos aquí para presentarvos o Castelao no Peirao. Piquiniño, Castelao Piquiniño. Nos súa tarde antes de marchar cara a Argentina para reencontrarse con seu pai. E acontece aí como unha andaina, a última andaina, non? Antes de marchar. E aí eu encarno a Castelao e Mónica, bueno, pois fai varios Personaxes varios, e nesa tarde de escapada, xunto coa amiga Baltasara, van a entrar nun mundo fantástico, saído tamén dos mundos de Castelao, non? Tanto dos deseños como dos contos ou das novelas, como o mellor Memorias do Esquelete ou tal. De feito, dentro de cousas, hai un que se titula Cova dos Carcamáns. Sí. Que E Baltasara aparece tamén noutro cousas. Paula Carballera fixo unha historia moi bonita, non? Sacando personaxes das creacións de Castelao e que logo Fina Calleja pois nos meteu aí en danza. Teño os pés na terra e os ollos no mar. Déixame tranquilo porque saben que aquí podo debuxar o que eu queira e que quedará para sempre no papel. Pois como dicían, non, cando fixemos este espectáculo que era como unha produción feminina, digamos, non? Porque tamén Castelao bebeu moito do mundo feminino, non? Da súa nai, da súa avoa, da súa amiga neste caso. E ao final tamén un grupo de mulleres, non? O que fan, pois, tanto a dramaturxia, a dirección, como a parte actoral, non? Neste caso, pois, eu que encarno un papel masculino. Sí, e é unha chega moi bonita, non? Para as criaturas, non? De a partir de 7 aniños, non? Adiante, no que ves, claro, esa figura, o Castelao neno, o Castelao que xa dibuxa, que xa ten aí unhas ideas curiosas, non? Respecto ao humor, e que ao mesmo tempo son como pinceladas que van conectando para o Castelao adulto, non? Do que conocemos, non? Si tal, está todo aquí. Non, todo non. Case todo, non me deu tempo máis. Marchamos mañá. Falto eu. Faltas ti. Falto eu. Faltas ti. De feito, en algún momento dille, ti és un homiño pequeno, és como un homiño pequeno, non? Todo ese imaginario de Castelao está aí esbozado. A verdade é que Paula fixo aí un traballón de investigación do Castelao adulto trasladado, non? O Castelao pequeniño que Fina logo tamén dirixiu maravillosamente. E que desenvolveu co xogo, non? Con esa tarde de escapada, de excursión, de descoberta, non? De despedirse, de levar ao rianxo todo con el, non? Que é a teima que ten o neno Daniel, non? De levar isto comigo e de que ninguén se esqueza de min. Claro. Non tamén, non? E non nos Porque esquecemos. está aí todo debuxado, con liñas ou con liñas. A verdade é que a xente non para de pedirme debuxos. Pero despois, hai que non me devolvo o retrato. Pois non ten sentido ningún quedar cun retrato teu. Xa te tes a ti, ou podes mirarte nun espello, ou no mar. Xa levamos 2 anos. Ou 3. Sí, 2 en marzo creo que fixo xa. O sea, vai facer 3 o ano que ven. Sí, temos feito tamén sesións escolares, non? Pero habitualmente adoitan ser pois funcións para público familiar, non? E a verdade é que é unha resposta moi bonita que estamos recibindo, non? De nenos e nenas cos seus pais ou acompañantes, non? Que vayan con eles. Si, o espectáculo, creemos que medrou moitísimo, non? Dende que o fixemos a primeira vez ata agora, foi como collendo como ese ton, non? De Castelao, verdade? Foi aí como para arriba, medrando. Algo único. Algo que demostre que ti estiveches aquí, que ti és daqui e que tes que volver. Eu quero volver, terás que debuxar a Dona Encantada. A Dona Encantada? Pero ninguén puido facer. Din que é unha moura, que se non lle gustas, te converte. O espazo é grande, hai que barrar moito. Sí, hai que proxectar, que se encha, queremos ver moitos neniños coas gafiñas de Castelao aí postas cando saíamos a escena. Teñamos que poñer máis cadeiras aí, así que... Mire todo. E volver con outra. Con outra.
ou con Castelao outra vez. Eso. Vide, vide. Vas a cara. Perna. Boca. É o consentido da súa nai.